O Arquivo Sonoro de Galicia, un programa do Consello da Cultura Galega, comprácese en lles presentar nesta casete unha interesante conferencia desa senlleira figura das nosas letras, que é don Álvaro Cunqueiro. A disertación, pronunciada no ano 1970 no Centro Galego Xuventude de Galicia de Lisboa, aproxímanos á visión da historia de Galicia que tiña o ilustre escritor. Cunqueiro expón unha coherente e persoal análise da caracterización e da evolución da nosa terra ao longo dos tempos, máis alá dos puros datos científicos a que se soen ater os historiadores. Nesta conferencia, o pasado de Galicia adquire, na voz de Cunqueiro, tintes máxicos e humanos que envolven nunha sucesión de invernos e primaveras os principais aconteceres do noso transcorrer colectivo no mundo. Proporcionada polo seu fillo César Cunqueiro, quen amablemente nola cedeu para a súa conservación e para a súa difusión comunal, a conferencia é unha fermosa mostra tanto da súa seductora oratoria como da súa visión e interpretación da nosa historia. Escoitémolo. Ilustrísimo señor representante do embaixador de España, ilustrísimos señores representantes da Sociedade de Lingua Portuguesa e da Casa do Miño, miñas donas e meus señores. Eu estou verdadeiramente emocionado por atoparme hoxe aquí con todos vós. En atoparme en esta Lisboa que queren os mitógrafos que leve no seu nome o de un home a quen eu quixen moito e quero e cuyos anos de infancia e de mocedade contei. Ulises, o héroe das batallas e dos discursos, para min moitas veces un compañeiro de paseos. Gústame que esta sociedade se chame Xuventude de Galicia porque para min son dúas verbas que eu non quixera nunca separar. Xuventude e Galicia. Teño unha imensa fe no destino do noso pobo dentro da ancha e comunal España. Coido que temos moito que dar e moito que servir e que podemos ser donos do tempo noso e do futuro a condición de que deixemos aquel refrán antiguo de cando iba unha tropa de galegos chamada polo rei de Castela para campañas contra o Mouro na liña do Teixo. Non ben chegaron a Pova de Sanabria, comenzaron a discutir sobre quen levaría o pendón. E entón, un dos que iban ali da casa de Saavedra na terra xa lucense, dixo aquelo de somos galegos e non nos entendemos, e deu a volta para a casa. Que nunca máis se pode decir isto de nós. A máis notoria condición histórica de Galicia é que Galicia está lonxe. É que Galicia era o Finisterre, era o extremo da terra conocida. Despois daquelas rocas do Fisterre, daquelas rocas mouras na que bate a onda atlántica, xa non quedaba máis que o mar tenebroso, cheo de abismos e de enormes bestas nunca vistas, aquel océano que según Séneca arrodea a terra e polo cual navega enorme unha besta horripilante chamada Leviatán. Cando as lexións romás chegaron a Fisterre, conta Baleio Patérculo que os soldados, ao ver o sol asolagarse no océano, escoitaron algo así como o runxido que fai un ferro roxo vivo que se mete na auga na fragua do ferreiro. Axoenlláronse e di Baleio Patérculo que estaban presos dun relixioso terror. Habían chegado ao fin do mundo
e habían visto a morte do sol. Pero polo sur, antes de chegar ao Fisterre, cando as lexións romás chegaron ao río Miño, ao río Lima, creeron que era un río famoso na mitoloxía greco-latina. Creeron que era o Leteo, o río do olvido. Os que pasaban aquel río, ao chegar a outra ribeira, esquecíanse a lengua que falaban, esquecíanse os nomes propios, os nomes das súas familias e os rostros. Xa non sabían de onde eran, apátridas vagabundos, sin noites nin días polo mundo. E non quixeron cruzar o Lima, e tuvo que ser o propio xefe das lexións, 10º Xunio Bruto, quen pasou a cabalo o río e dende a outra ribeira empezou a chamar aos lexionarios polo seu nome, a decirles as batallas en que habían estado xuntas, as xentes que conoceran, e hasta os nomes das familias e os nomes das terras de onde proviñan. E entón, convencidos de que aquel non era o Leteo, de que aquelas augas mansas que van verdes entre Lúzula e Xunqueiras, creeron de verdade que non era o río do Esquezo, e pasárona e emprenderon a conquista de Galicia, a romanización de Galicia. De modo que Galicia é nin máis nin menos que unha terra que ten a cabeza donde remata o mundo conocido e ten os pés no río do Esquezo. Realmente non pode haber país máis extraño, non pode haber país que este máis lonxe e que de máis lonxe veña a entrar dun xeito ou outro na grande historia humana. Agora ben, e isto é un dos grandes problemas da realidade histórica galega, quen vivía en Galicia? Quenes eran os poboadores dos vales e das ribeiras mariñeiras de Galicia? Quenes vivían nos castros? Que deuses había nos nosos bosques? Que falas eran as que andaban por ali? O galego, en primeiro lugar, os historiadores, porque leron en Plinio, sabía, en Tito Livio, sabía que había moitos municipios que os romás chamaban celtas. E se había alguén no momento da romanización de Galicia que soupera o que era un celta, eran os románs que viñan de pelear contra eles na Galia Cisalpina e na Galia Trasalpina. Tamén no século XVI, se lle preguntáramos a un home, vamos, se preguntáramos quen é o que sabe que é un mouro no mundo, pois contestaríamos que un español, porque viñamos 700 anos de pelexar contra eles. Pero resulta que os españoles chegan ás Islas Filipinas e a aqueles xefes tagalos, polo tanto marelos, e que non falaban árabe sino tagalo, chamanlles moros. Os moros de Cebú, os moros de Iloilo, os moros de Luzón, etc. E os seus jefes chamanlles sultáns. Por qué? Porque profesaban a religión maometana. Unha cousa deste tipo puidose moi ben ter producido entre os románs. Puideron moi ben tratarse aqueles povos de que ou tiñan unha lingua celta ou que tiñan unha determinada metalurxia ou unha determinada cerámica. O feito é que lles chamaron celta, pero nós hoxe estamos seguros de que apenas houbo celtas en Galicia. Foi un número moi escaso. Eu dixen unha vez nunha conferencia en Vigo, e parece que non gustou moito, que había, no momento en que houbo máis celtas en Galicia, non houbo máis que socios ten actualmente o Real Club Celta de Vigo. Pero isto foi un comodín. En primeiro lugar, e por razóns que direi despois, os galegos gustoulle isto de vir desta raza errabunda, desta gran raza viaxeira de Europa,
que atravesou a selva herciniana, que etimolóxicamente, é dicir, antes de que se produxera un fenómeno da caída da Q nas lenguas celtas, era querciniana, é dicir, do Quercus, do Carballo, atravesar esta gran selva, esta gran Europa, chegar aos Finisterres todos, pasar o mar e chegar a Irlanda, subir hasta Escocia, en fin, esta gran raza amadora do mar e da onda atlántica e ao mesmo tempo vagabunda por todas as grandes chairas de Europa, o galego gustoulle pertenecer un pouco a isto. E os historiadores galegos, Murguía especialmente, claro, apoiados en Tito Livio e tal, insistiron no fondo celta da raza galega, que por outra parte era un comodín, porque hai moita xente por aí que di que os galegos somos humoristas e que isto ven nos dos celtas. Houbo moitos máis celtas en Segovia e en Sigüenza, dúas poblacións que teñen nombre celta, Segóbriga e Segontia, que houbo en toda Galicia, e nunca oín falar que os segovianos señan humoristas ou os seguntinos. Serviu para moitas cousas, serviu para decir, por exemplo, que cando no campo galego, na ribeira do mar, atopamos xente loira co cabelo rubio e os ollos claros, que eso é unha cousa que ven dos celtas. Non é verdad, ven dos suevos, das emigracións xermánicas en Galicia, porque se houbo celtas en Galicia e eran os procedentes do río Gadiana, do antigo Anas, eran pequenos e morenos, e non loiros, hasta o punto que outras tribus pequenas e morenas celtas que foron poblar, por exemplo, o norte de Escocia, os pictos, habendo corredo entre eles a idea, tamén unha idea un pouco extraña e dificilmente explicable, do que o celta era alto, loiro e de ollos azuis, pintáronse, teñíronse de roibo, e por eso se lles chama pictos, os pintados. Ben. Murguía conocía, por exemplo, Olivar Gabala. Olivar Gabala é un libro irlandés moitas veces refeito, pero probablemente na forma que o temos en este momento é do século XI. Está feito por redactados da derradeira redacción por un monxe do monasterio de Lindisfarne na actual Irlanda. Neste libro, que tamén pode levar por tido as conquistas dos fillos de Mil, conta a navegación desde Galicia a Irlanda de determinadas tribus celtas, mandadas polos fillos do rei Breogán, constructor do primeiro faro na Cruña, do que hoxe se chama a Torre de Hércules polo seu revestimento román, etc. Entón, o libro é moi fermoso e os capítulos dedicados á saída dos celtas da Cruña para Irlanda precioso. Levaban nada menos que a gaita e nos meses de setembro, cando son os ventos tan cristalinos do sul, que parece que o mundo se mete dentro dunha redoma de cristal, veían polas mañanciñas alá no lonxe pousada no mar unha esmeralda verde. Era a illa de Irlanda, veíana desde Coruña. Chegaron ali, pelexaron con uns povos secretos e máis antigos, probablemente un dos povos máis antigos de Caixa Noticia, os Tuata de Danán. Tuata e povo de Danán eran os dioses e tal, un povo que despois pasou a historia de Irlanda casi como un povo de demonios e de xente xigantesca e terrible, destructores de povos e tal. Entonces, tomouse un pouco o pé da letra o Olivar Gabala, e entonces dixeron, pois xa non hai discusión, dice o Tito Livio, os romanos sabían moi ben o que era un celta. Sabemos e podemos probar filolóxicamente que algunhas das tribus galegas protohistóricas, como os lemavos do Val de Lemos, os límicos do Val da Lima, seguro que eran celtas, e probablemente algunha xente do norte da provincia da Cruña, de Bergantiños, algunhas zonas, sabemos tal, e encima ven Olivar Gabala, que nos fala das expedicións dos fillos de Mil dende Galicia a Irlanda,
pois xa non hai dúda ninguna. A verdade é que hai todas as dúdas, repito, a moderna investigación arqueolóxica, filolóxica e etnográfica está de acordo en que os celtas foron moi poucos. Estuveron en áreas moi delimitadas e a súa cultura, bueno, pois simplemente un dato, é dicir, todo o mundo máxico galego, que é moi intenso, é moi coherente, un dos mundos máxicos máis coherentes de toda a Europa occidental, non ten absolutamente nada que ver, pero nada, absolutamente nada que ver co mundo máxico céltica. É dicir, as estructuras do mundo máxico galego son totalmente diferentes das estructuras do mundo máxico celta. Todas as supersticións galegas, que, por certo, están codificadas con un home que viveu nun mosteiro, un dos primeiros mosteiros de Portugal, perto de Braga, un dos evangelizadores do norte de Portugal e de Galicia, San Martín de Dumio, escribiu no século VI, que foi cando el viviu, un libro para correxir as supersticións dos campesinos desas zonas. O libro titúlase de correcciones rusticorum, de como hai que correxir os rústicos. Bueno, pois ali están todas as supersticións que podemos chamar galego-bracarenses ou bracarenses, dándolle a Braga primada ese gran senso que tuvo de cabeza da Igrexa na Galicia. Pois están ali todas. En ninguna delas, en absoluto, ten nada que ver cas estructuras do mundo mitolóxico, do mundo máxico, mítico dos celtas. E tamén debo decir que na maior parte de Galicia, dun xeito ou de outro, non podo decir o mismo do norte de Portugal, pero dun xeito ou de outro, na maior parte de Galicia, no campo e no mar, entre labregos e mariñeiros, están vivas, pouco modificadas. A veces exactamente tal e como San Martín de Dumio intentaba correxir no século VI. Fanse en este momento en Galicia, en determinadas épocas do ano ou con determinados acontecementos, prácticas que estaban en vigor no século VI. Xa digo, que en absoluto teñen que ver nin ca paganía romá, é dicir, nin con a religión romá que en determinados aspectos era moi aberta e recollía todos cantos deuses aparecían de todas as partes, nin ten nada que ver co mundo céltico, que se houbera, pois naturalmente no sustrato de elas estarían todas estas supersticións, é dicir, todas estas estructuras do mundo máxico. Pero a cousa complicouse porque no século pasado nós tivemos un grande poeta, un enorme poeta, un gran cantor, Eduardo Pondal. Eduardo Pondal, sendo estudiante de Menciña en Santiago, caeulle nas maus un libro que no seu tempo, é dicir, 60 ou 70 anos antes de que o lera Pondal, foi o libro lido con máis paixón e emoción en toda Europa. Foi o bestseller daquel tempo. Foi traducido a todas as lenguas. E eu podía dicirlles agora 2 dúcias de momentos en que homes esenciais de Europa, en momentos esenciais de Europa, len os falsos poemas de Ossian que inventou un crego, un pastor escocés chamado Macpherson. Houbo un mago e erudito celta en Irlanda chamado Ossian. Oisín é o seu nombre. Este Oisín ou Ossian debeu vivir alá polo século IV ou V. Cos celtas de Irlanda pasa un pouco como a India. Non son povos históricos nos cuales a data non ten importancia ninguna. De modo que 100 anos para arriba ou para baixo, pois non é nada e non hai maneira nunca de enterarse. Pero supoñamos que viviu polo século V.
tiña tanta importancia que cando empeza a cristianización de Irlanda por San Patricio, invéntanse conversacións entre San Patricio e Osián. En que Osián, aínda que opoñéndose levemente ao cristianismo, acepta gran parte das cousas e, sobre todo, recoñece unha cousa moi importante, que San Patricio falaba moi ben. É exactamente igual como cando os cristiás, no siglo II e III, se inventan as famosas cartas cambiadas entre Séneca e San Pablo. Non houbo nunca as cartas entre Séneca e San Pablo, naturalmente, pero o que se pretendía é que, escribíndose Séneca con San Pablo, Séneca dáballe a San Pablo unha grande autoridade retórica. As epístolas de San Pablo entonces xa non estaban escritas nun lenguaje cheo de paixón e cheo de faltas de sintaxis, etc. Non. Era un gran retórico como o cual se probaba porque Séneca se escribía con él. Ben, entón, Macpherson colle uns poemas probablemente escritos por Ossian ou senón por outros poetas irlandeses da época do Ossian e posteriores, o ciclo da joia xaspeada, o ciclo do país da eterna primavera, etc. E el inventa uns poemas que llos atribui ao Ossian, e que todo o mundo, incluso, en fin, nos seus primeiros anos, o noso Menéndez e Pelayo, creen que efectivamente os poemas ossiánicos son verdadeiramente, aínda que Menéndez Pelayo xa reconoce que debe haber algunha mistificación por parte de Macpherson, reconoce que aínda a cousa non é así, que debe haber moito fondo auténtico, primitivo, etc. É o libro que leu todo o mundo. Leu no Napoleón Bonaparte a víspera da batalla de Jena. Stendhal, entrando cas tropas francesas en Milán, iba a cabalo e iba lendo o libro. Petofi, o gran poeta de Hungría e o héroe das loitas de Hungría na primeira mitade do século XIX, a víspera da morte na batalla de Tamovar, está a carón dun pozo, está bebendo o seu cabalo e el séntase para ler os poemas de Macpherson. Chateaubriand foi un gran rector de Macpherson. Eu quixera dicirlle ao representante do señor embaixador de España o perigoso que ele era Macpherson nas embaixadas, ou especialmente se derriba un está ao lado dunha consola e no alto hai un cuadro que representa unha mariña. Din que Chateaubriand na súa embaixada de Roma estaba lendo os poemas do Ossian, e cando legou aquel verso tan fermoso que moito tempo despois repetiría Swinburne e dixo aquelo de que os pés do vento brilan ao longo do mar, do cuadro saliu unha ola de mar que mollou o señor Visconde René de Chateaubriand. Entón Pondal colle a Macpherson, colle os poemas ossiánicos e escribe el Queixumes dos Pinos, que son os poemas ossiánicos. Claro, Pondal non sabía celta e tiña que inventar nomes para os celtas. Que fai? Colle os nomes das aldeas de Bergantiños, da terra de Xallas, de Ponteceso, de Carballo, de Muxía, de Camariñas, de Xornes, da Ponteceso, e estos nomes de lugares, estos nomes de bosques ou estos nomes de montes ou de ríos, transformos en nomes de héroes dos celtas, en nomes de fermosísimas rapazas, en nomes de grandes reises. Hai un pinar que se chama Gunnar. Bueno, pois entón vai Pondal e inventa unha fada que se chama Gunnar, que ten o cabelo de ouro. En fin, aparte de mesturar con eles nombres como o de Fingal, un dos heróis típicos dos poemas macphersonianos. E entón daí ven xa esta incontenible riada. Os galegos somos celtas, están aí ademais as Queixumes dos Pinos. Somos irónicos e escépticos como os celtas. Somos racionalistas, amigos dos parrafeos como os celtas. Somos amigos das recomendacións como os celtas, que tiñan un carballo e un dios metido nun carballo para poder mandar recomendacións. Para colmo nos procesos de Inquisición de Santiago que publican Tetamancia e Neira de Mosquera,
resulta que un dos demos que máis circulan nos procesos de Inquisición galega é o famoso Astaroth, que se chama Astarote nas bruxas dos procesos daquel tempo, e aínda moi conocido en certos lugares de Galicia. Eu teño localizado 3 ou 4 sitios, persoas que, vamos, que falaban de Astaró e traballaban un pouco con ele. Entonces este Astaró é amigo da xente rica, amigo de facer favores, e xa no Talmud os xudeus consideran que é bueno, hai que dicir unha cousa, que cando a rebelión dos ángeles contra Dios houbo un grupo que quedou neutral, e este grupo de neutral, esta terceira forza que na mandaba era o demo Astaroth, pero entonces Deus dixo, así ao inferno todos, porque está dito nas escrituras que Deus vomitará os tibios, de modo que os neutrales tamén os mandou ao pozo, e Astaroth era o xefe deles. De modo que este home da terceira forza, polo tanto, quere estar a ben con todos, especialmente cos ricos, e é un abogado de recomendacións. Entonces xa os galegos estábamos como o peixe na auga, como celtas. Por que lle gusta isto a unha xente tan humilde como a nós, como os galegos, a unha xente dunha terra tantos longos anos pobre, unha terra realmente, pues, todos vos o sabedes, moito de vos estedes saído daquelas pequenas aldeas nosas, todos sabedes a pobreza da nosa vida cotián. Por que lle gustou isto? Porque non preferiu, por exemplo, os suevos, unha caste gótica tremenda, grandes cabalgadores, grandes heróis, unha das máis puras sangres que produxo nunca a selva xermánica, non? Foron estos celtas, esta xente esparexida que non logrou nunca formar un estado, sempre dividida en pequenos bandos, indo para aquí e para lá cos seus rebaños de vacas e cos seus rebaños de cabalos, facendo exorcismos ao ferro cando se lle traballa na fragua, unha raza pobre, sin embargo, amiga do ouro, tan amiga do ouro que hai un libro de un gran filólogo irlandés, actual neste momento director dos estudios de lingua gaélica en Dublín, o profesor McCanna, moi amigo meu, que escribiu un libro en que explica algunhas das insospeitadas emigracións dos celtas pola búsqueda do ouro. Isto veu tamén en Galicia a mezclarse un pouco co problema dos celtas. Por exemplo, Murguía pensaba, hai unhas cartas de Murguía en que ele pensaba escribir ou pensaba facer, don Vicente Risco tamén se preocupou moito deste tema. Como vostedes saben, cando os romás chegaron a Galicia, foron un pouco sorprendidos pola cantidade de ouro que atopaban nos chefes e nos deuses das distintas tribus. Son esas xoias de ouro, algunhas fermosísimas, que se conservan nos museos galegos, por exemplo, no Museo de Pontevedra e no Museo de Lugo, os torques, as diademas, o tesouro de Caldas, o tesouro da Golada, o gran torques de Burela en Ribadeu, que son nada menos que 2,5 libras de ouro, etc. E os romás explotaron o ouro galego. O ouro estaba, como saben, no extremo sudeste de Galicia, é dicir, no Sil. As Médulas, no Bierzo, é unha das montañas. Plinio dedicou unhas páxinas, unhas líneas, uns párrafos verdadeiramente emocionante ao traballo naquelas minas. Baleiraron, cachearon todos os montes e baleiraron totalmente aquela montaña de ouro. Desviaron o río Sil para furar un monte e facer o que hoxe existe aínda, que se chama Monte Furado, e poder meter por aí o río e polo outro lado poder aproveitar os veneros. E pódese asegurar, non se sabe, dende logo, que cantidades de ouro puideron haber salido Galicia no século I e II de Imperio. Pero podes asegurar que saliu chama Otero Pedraio a esa explotación mineira aurífera o clondique galego. E é verdad, saliu máis ouro dali que puido haber salido de California nos días de Ciutas. Galicia sostuvo
económicamente, co ouro das súas minas, gran parte da política exterior do Imperio Román no día de Trajano e de Adriano, dos emperadores gloriosamente españoles, píos, felices emperantes. Claro, entón aparecía ouro en Galicia con certa frecuencia. Os celtas, os reis celtas, tiñan albinos. O albino din que ven o ouro na noite, e en todas as lendas celtas hai sempre un rei que ten unha especie de albino de cámara, o que solta de noite como se solta un can na bouza, para que vaya a ver se atopa ouro. Aparecen con moita frecuencia tesouros. Hai zonas en Galicia que son a de máxima densidade de achádegos de ouro de toda a Europa occidental. Isto fixo tamén, non só que se falara do ouro dos celtas, que se repetira isto hasta a saciedade, senón fixo que en moitas aldeas galegas, moi segredamente, hai moita xente que ten escondido o libro de San Cipriano, o Ciprianillo, donde dá pelos e señales dos sitios en que se atopan os tesouros, de quen foron, dos mouros que foron, pro galego que xa dixen é, en este aspecto de tan ahistórico, quizás seño o único que se parece ao celta, en ser tan ahistórico, todo o que está para atrás son mouros. Non hai nin fala de románs, nin de suevos, nin de... todo o que está para atrás son mouros. De modo que os tesouros gárdanos os mouros. Algúnas veces, poucas, gardan as fadas, pero en xeral o gardador do tesouro é un mouro. Hai que saber unhas determinadas palabras, ou hai que, sabendo as palabras, se ao mellor o tesouro está pechado, entonces hai que sacar as palabras cos dedos da boca e irlle dando unhas voltiñas hasta que un faga unha chave. E cando ten a chave na man, entonces abre a caixa do tesouro e faise con ele. Galicia, o que foi un espléndido pobo de mestizos. Foi un pobo, era como un fondo de saco. De modo que ali chegaron ligures, está atestiguado, chegaron ilirios, está incluso atestiguado polo substrato lingüístico, chegaron algúns celtas, chegaron despois os romás, e non sabemos se puido vir algunha xente polo mar, porque máis tarde, e cas mesmas dificultades de navegación, si viñeron. De modo que, xa digo, un espléndido pobo de mestizos, foi o que se atoparon os romás. E entón chegou un gran pueblo xermánico, xa digo, o máis noble, o máis ilustre de todos os pueblos xermánicos que se habían posto en camiño hacia o extremo occidente, os suevos. Eran poucos, pero o seu rastro no país é verdadeiramente impresionante. En primeiro lugar, somáticamente pode decirse que todos os galegos louros, de ollos claros, etc., nunha gran cantidade, son de sangue gótica. En segundo lugar, sendo poucos, repartíronse perfectamente o país. A toponimia galega, excepto a máis recente, ou a toponimia romá, ou algunha moi rara, é casi toda ela gótica. Todos esos povos, por exemplo, terminados en iz, como Guitiriz, Villaodriz, Goiriz, Romariz, etc., pois o que son, Romariz é un runemaros, cuiz, despois, que é o mismo que, por exemplo, en Castela, de un Sancho fará un Sánchez, de un Fernando fará un Fernández, etc. Guitiriz é un Guntericus, Villaoudriz é un Villaouríquez, etc. De modo que son todos eles nomes xermánicos co posesivo final iz. Son tamén góticos todos os nomes galegos que terminan en il, como Viñamil, Rencesmil, Freixomil, etc. Todos estos. Bueno, de modo que a xente era pouca, pero a súa influencia foi enorme. Agora, o galego non lle fixo gracia ningún a estos dos suevos. Creo que algunha que outra vez, pois se lle dá o nombre de Suevia en Vigo, un cabaré, en Coruña, unha casa de comidas, etc., pero non ten maior importancia. A xente isto dos suevos non lle fixo gracia ninguna. E foi, sin duda ninguna, a aportación xa nos tempos históricos
de sangue nova vido da fora máis importante que houbo en Galicia. E por outro lado, pode dicirse tamén sin lugar a dudas que todas as familias nobles galegas da Edad Media, dende os Andrade aos Feixóo, dende a familia de San Rosendo, fundador de Celanova, hasta os Montenegro, calquera, todos, en absoluto, todos, Osorio de Moscós, etc. Todas as familias nobles galegas da Edad Media, todas elas son caste gótica, caste sueva. Todos eles levan sangre gótica e sangre sueva. Todos eles están emparentados, San Rosendo dunha maneira moi directa, por exemplo, con Reixes de León, con Ordoño e demais. Todos eles. Ben, pois, todas estas familias góticas, en cambio, a xente do país, pois non lle importou nada, nin lle deu importancia ninguna. Entón, a población de Galicia faise dunha maneira un pouco extraña. Temos todos estes povos que foron o cu de saco do Fisterre, temos logo os romás, temos logo os suevos, e entón, cando ven a invasión musulmana, hai naturalmente moita xente que ven do sur, celtas, é dicir, hispano-celtas do Guadiana, celtíberos, váceos, turdetanos, etc. Toda esta xente romanizada, dende logo, e despois sometida ao imperio gótico, pero non dunha maneira tan decisiva como Galicia estuvo sometida aos suevos. É dicir, hai zonas de España, por exemplo, a terra de Campos, os antigos campos góticos, ou Campo Palati por Palencia, donde efectivamente foi como unha especie de explotación cereal dos romás para as lexións en España. Entón, claro, hai un reparto de terras, hai concentración de terras polos romás, etc. Pero, e logo despois, isto vano a continuar os visigodos, e serán os Campos Gotor, a actual terra de Campos. Non fixeron máis que heredar unha concentración de produción de cereal que xa habían organizado os romanos, pero no resto non houve nunca esa presión. Tan pronto os mouros salen de Galicia, o primeiro, é dicir, quedan para debaixo do Miño, para debaixo do Sil, procédese a unha repobación bastante rápida. Conservamos un documento precioso, que é a repobación da diócesis de Lugo polo obispo Odoario, un obispo do século VIII. É, ademais, un documento moi precioso de ler, porque é como se un neno en vísperas de Nadal fora a facer un pesebre, e puxera aquí os Reis Magos, a Virxen, San José e o Neno Xesús, e aquí xunto ao río unhas lavandeiras, e un pouco máis abaixo unha muller segando a erva, e no outro lado un muiñeiro, e no outro lado un pastor con as ovellas, etc. Pois así vai o obispo Odoario na súa repoblación. Vai dicindo que en Santa Eulalia de Bóveda pois fai unha iglesia e hai un palomar e ademais hai un río e entonces hai unha ponte e hai uns muiños que serán de fulano e podrá haber tantas ovellas, fulano dará a iglesia tantos ferrados, etc. Todo isto tal. Bueno, e encima a xente que trae. A xente, a maior parte das veces na repoblación de Lugo é xente fuxida do sur de España. Servos dos señores góticos, os que se chama un pouco confusamente, porque habría moitas cousas que distinguir entre eles mozárabes, así queda repoblada, por exemplo, a provincia de Lugo. Pero estas repoblacións que se fan de fora para dentro, na maior parte, con un 60% probablemente de xente de fora, de xente que viña do sul, un pouco máis tarde vaise facer de Galicia para fora. E entón tamén isto toca cos celtas e con eso do humor celta e ca morriña do celta e cas choradiñas do celta e ca gracia do celta e con todas estas cousas. E é, por exemplo, cando Alfonso III de León fai unha racia por Portugal e chega casi hasta o Texo. De feito, pasou o Mondego. E entón lévase con el de retorno a Galicia unha gran cantidad de xente. Con esta xente vai a repoblar parte da provincia de Ourense, na zona que se estende pola beira do Miño e sigue por Arbo, as Neves, etc., hasta casi Guillarei, un pouco máis aló. E con outra parte desta xente vai a repoblar as Rías Baixas e colle
a xente das Rías Baixas, que a maior parte dela era unha xente de caste gótica e, polo tanto, loura, e leva nada menos que a terra de Campos e as Bardulias, ao norte de actual Castela. É dicir, que os casteláns, en virtud da repoblación de Alfonso III de León, teñen sangue galega das Rías Baixas, se é que se lle pode chamar sangue galega ou sangue española, unha sangue daquel tempo, en fin, que todo se estaba facendo, de modo que a Castela, a xente das Bardulias e a xente de Terra de Campos, estos casteláns das rugas paralelas que teñen a pel mismo da cor dos seus barbeitos, das súas terras de folgado, pois toda esta xente é xente galega. Eu fai 2 ou 3 anos, nunha viaxe por Terra de Campos, que é unha terra que me gusta moito, levaba un metido na cabeza, sempre leva un metido cousas na cabeza, e a ver se atopo eu algo, pois unha sorrisa nunha muller, o cabelo louro nun neno, un xesto, algo nun paisán, a ver que me recorde a min, pois en fin, os galegos que fai tantos anos. Claro, 1100 trouxo aquí Alfonso III de León, e non había nada, era por Semana Santa. É unha xente, unha gran xente, é unha das mellores xentes de España e do mundo, a xente de Terra de Campos. Estaban serios nas iglesias, asistindo ao sermón do desenclavo, como verdadeiros testigos, como se tiveran que dar non sei donde, quizá diante de Deus mesmo, testimonio da pasión e morte de Noso Señor Jesucristo. Horas enteiras, serios e secos. Despois xa, por Pascua Florida, paramos nun pobo, non recordo a hora cal, e había un neniño loiro, se os hai no mundo, tiña unha cabeleira de ouro, tiña uns ollos dun azul celeste, e se vai, atopei por fin, este debe ser a última gota de sangue galega traída das Rías Baixas por Alfonso III que queda aquí. E entón correu unha aboa, unha velliña, correu a coller o neno, e díxome: é que o pai está traballando en Alemania e casouse cunha moza da lá. De modo que realmente non había había caste gótica, pero non a través do galego. Despois, Galicia, como todos os povos de mestizos, foi moi facilmente asimiladora. Cando nos tempos de Almanzor ou nas grandes empuxós dos almohades e dos almoravides, a xente quedouse en Galicia e misturouse, e todo o máis quedan por aí algunhas aldeas que levan o nome de mouriscados ou de mouriscos, que agora tamén se empeza a pensar en outra cousa, porque se sabe que cando a expulsión dos mouriscos de España polo rei Carlos III, moitos mouriscos, que claro que estaban, ou polo menos aparentemente convertidos ao cristianismo, viñeron a Galicia a traballar nos mosteiros. E está probado, sin lugar a nenhuma dúbida, que as fachadas neoclásicas e barrocas de Sobrado, de Monfero, de Oseira, de Celanova, de Lourenzá, de Meira, etc., foron todas elas feitas por mouriscos, por alarifes mouriscos que, aproveitándose que en Galicia non había ningunha preocupación, a Inquisición galega non se preocupaba de nada, non había ningunha preocupación por isto, viñeron e quedáronse aquí e misturáronse ca xente. Sábese moi ben, os xudeus misturáronse moi axiña, aínda en sinagogas que eran moi ricas, que tiñan a pretensión de vir de sangues moi ilustres e de príncipes entre os hebreos, como era o caso da sinagoga de Ribadavia, por exemplo, ou como foi a sinagoga de Betanzos. Misturáronse rapidamente. Cando chegou a hora de que saíran os xudeus nos tempos dos reis católicos, de Galicia non saíron máis que 2 dúcias de familias de xudeus moi ricos. A familia de Espinosa, a familia dos Méndez de Bande, de donde ven Méndez Franz, o político francés,
a familia de Mollo, que actualmente creo que é ministro de Finanzas no goberno de Israel, chámase Piñas Mollo, de modo que xa se pode ser galego. A familia Sapir, que hoxe ten grandes representantes polo mundo, no mismo Israel ten Sapir e Zafiro, é o Zafiro, Sapir, e un gran filólogo nos Estados Unidos, etc. De modo que só grandes familias ricas se marcharon, o resto, todas elas quedaron no país e misturáronse ca xente do país, hasta o punto de que varias veces no século XVII, en pleitos tidos por herencias a nobleza galega na Real Chancillería de Valladolid, que é onde iban todos os pleitos de heredamentos de bens vinculados da nobleza galega, como había a sospeita de que había moita sangue xudea, o mellor o castelán que lle discutía o galego uns bens vinculados en León ou no sur, na Andalucía, etc., enseguida salía cachata de xudeu, intentaba remontar o árbol xenealóxico hasta pegar con un David ou con un Moisés, etc., ou con algunhas desas señoras dos xudeus de Orense, Doña Sol, Doña Noche, Doña Sorprendida, Doña Niebla. Son uns nombres preciosos, Doña Sorprendida. Todas se mezclaron no país. Entón, este pobo de mestizos ben obrigado no século XI pola chegada das grandes abadías de Cluny a unhas estructuras socioeconómicas que duran de ca hoxe e que son un dos grandes problemas de Galicia, que é a repartición actual da población no campo. As abadías de Cluny querían naturalmente terra laborable, entonces ao rededor das abadías iban dando en foro a xente, a este unha viña, a outro un prado, a outro tal, iban facendo os lugares acasarados e repartindo así a terra. Claro, foron uns grandes colonizadores. Pódese calcular que o 60% de terra labrada que hai en este momento en Galicia é a terra labrada feita polas abadías de Cluny no século XI, dando en aforamento aos labregos as terras. Pero claro, isto creou a actual situación de Galicia, que ao meu ver non tería importancia ninguna, pero o ver da xente que seriamente se preocupa dos problemas económicos de Galicia fai imposible unha reforma agraria, fai imposible unha reestruturación moderna da agricultura e, sobre todo, pois, chega a facer imposible a vida humana, porque sin 6 ou 7 ou 8 kilómetros dunha rilleira hai aquí unha casa e ali outra e dúas xunto á iglesia e outra ali abaixo e outra cola abaixo, nin pode haber escola, nin pode haber servicios sanitarios, nin pode haber confort, nin pode haber absolutamente nada. Non se pode facer nada. Electrificar Galicia costou máis que, supoño eu, que electrificar Berlín ou París, darlle luz a todas as aldeas galegas. É prácticamente imposible facer nada. E isto é o produto da chegada, como consecuencia do camiño de Santiago e do descubrimento do sepulcro do apóstol, dos monxes de Cluny e despois dos monxes, como decimos en Galicia, dos Cister, dicen os documentos medievales, o Santo Orde do Cistel. O camiño de Santiago é outro momento esencial, naturalmente, da realidade económica galega. Galicia había quedado outra vez cortada. Había volto a ser outra vez, pois, o Fisterre, un país perdido, lonxe, donde non había xeito de chegar. Foi o descubrimento do sepulcro do apóstol, a comezos mesmo do século IX, o que vai abrir esa gran vía, o camiño francés, que non se sabe onde comeza no oeste de Europa, para rematar xunto á tumba do apóstolo Santiago. Aí hai tamén un gran problema de moi difícil explicación. Realmente, quizás, haxa todas as pezas do puzzle, do rompecabezas, pero é moi difícil facerllas cadrar. Donde foi descoberto o sepulcro do apóstolo,
había xa moitos enterramentos de moi diversas épocas, desde a época romá hasta a época sueva e a época mesma en que foi descoberto o sepulcro do apóstolo. É dicir, donde está hoxe Santiago de Compostela, donde está a catedral e está o sepulcro do apóstolo, había un centro religioso de unha importancia excepcional. Un centro religioso donde iba a enterrarse xente moi diversa de moi diversas partes de Galicia. Hoxe, debaixo da nave central da Catedral de Santiago, está moi ben posto, pódense ver todos os niveles da excavación. Pódese ver as tumbas galego-romás, pódense ver as tumbas góticas, vese perfectamente todos os niveles de enterramento ao longo de 7 séculos. Agora, que habendo un lugar de culto tan importante, que habendo ido a enterrarse ali tanta xente, haxa habido tal total silencio sobre aquelo durante 7 séculos, é algo verdadeiramente inconcebible, verdadeiramente milagroso. Se están ali os restos do apóstolo, eu creo que están, dende logo é o primeiro e o meirande do seu milagro. 7 séculos de total silencio en que naide dixo a naide porque iba ali, porque se bañaba ali nuns pozos e nunhas fontes que hai debaixo do que son hoxe as escaleiras da Plaza das Platerías. Naide dixo a naide porque se enterraba ali. Ben, apareceu o sepulcro do apóstolo Santiago e entón divulgouse tanto como sabía, tan absolutamente como sabía guardado o silencio, tan absolutamente absoluta foi a explosión da noticia polo mundo de que ali se había descoberto no extremo da terra conocida un sartego que contiña os osos do apóstolo Santiago. Enseguida comenzou a haber peregrinacións. Casi 100 anos despois do descubrimento do apóstolo, xa Don Odescalque, un obispo do Puy en Francia, ven a Santiago. Xa 100 anos despois debía haber moito peleriño porque un obispo francés, Giraldo d'Aurillac, ao ver as grandes penalidades dos peleriños subindo hasta o Cebreiro desde o Val do Bierzo, no alto do Cebreiro, construye o primeiro hospital para peleriños. Hoxe consérvase a estructura prerrománica, casi visigótico da basílica e o hospital. E entón quedou aberto eso que se chamou o Camiño Francés. E Galicia, por primeira vez desde a época romá, volve a ter unha comunicación co mundo. Vai ser unha gran vía de cultura, de camiño do arte, non só de devoción, vendrán correntes filosóficas, mestres de teoloxía, e de flores gregas e flores latinas, encherase todo o camiño de igrexas románicas, as nosas, as galegas, seguindo a grande liña do románico francés, do románico de Toulouse especialmente, do románico de Moissac, pero sempre cun aire noso un pouco máis labrego e humildoso, un pouco máis de contacto ca naturaleza, etc. O camiño, se eu lles digo, por exemplo, que en Varsovia, na Rizerska, na calle dos Cabaleiros, había un hospital para os peleriños que viñan a Santiago, que en Mostar, en Croacia, na actual Yugoslavia, había tamén un hospital para peleriños, que en Estocolmo, o ano pasado, fun a ver entre o aeroporto e a cidade, a man dereita, hai unha colina e anuncia un letreiro na carretera, a Jacobsberg, a montaña de Santiago, e fun ali porque ali había un hospital de Santiago e reuníanse ali todos os suecos que iban facer a peregrinación para entrar na cidade, e dabanlle roupas novas e para tomar o barco ou pasar a Dinamarca e por terra vir a facer a peregrinaxe do Señor Santiago. Pero cando un paisano noso, don Paio Gómez de Soutomayor, foi como embaixador de Enrique III de Castelo ao Gran Tamerlán, atopouse na corte do Gran Tamerlán a un secretario de cartas gregas de Tamerlán, un monxe nestoriano,
que soñaba con facer a peregrinaxe a Santiago de Compostela, por facela dunha maneira un pouco especial, porque pensaba roubarlle 2 dúcias de cabalos ao gran Tamerlán, vendelas na feira de Samarcanda e co diñeiro que saquese, pois vir en peregrinación a Santiago de Compostela, que seguro que lle perdonaría todo. Toda Europa peregrinou a Santiago. Peregrinaron os reises, peregrinaron os santos, peregrinou o pobo miúdo, xente que había cometido crímenes e como un pena poñían os tribunais de justicia, tanto en Francia como en Flandes ou en Alemania, o facer a peregrinación de Santiago. A nómina sería inacalable. Viñeron grandes poetas, é dicir, as cantigas galegas da Edade Media, o eco provenzal que en ela haxa, polo camiño de Santiago con Marcabruveu, e o poeta Sordelo da Goito, e ser Brunetto Latini cando veu de embaixador de Florencia a Carlos III o ano 1240 e tantos, e en fin, toda Europa pódese decir que peregrinou. A don Ramón del Valle Inclán gustaballe moito nas listas de peregrinos, despois de moitos nomes ilustres, de grandes nomes, condes de Tolosa, príncipes de Provenza, xente da Casa Ducal de Borgoña, ou atopar, por exemplo, na lista unha ilustre viúda de Maguncia. Entonces acordábase daquela viúda de Bath que ven nos contos de Cantorberi e de Chaucer, e que tamén había feito todas as peregrinacións que hai que facer, e en cada unha delas había toda a sorte de atopar un marido, aínda que logo, claro, morreuselle para buscar outro. Santiago foi dunha importancia excepcional. A importancia de Santiago é enorme, mudou, pode dicirse de alguna maneira, o destino de Galicia, e de alguna maneira tamén se pode dicir que está no nacimento de Portugal. Sería moi outro todo o destino do occidente peninsular se non houbera sido descoberto o sepulcro de Santiago. Non só porque a sede romá tuvo ciumes desde moi axiña, porque o único sepulcro dun apóstol que había en occidente era o de San Pedro de Roma, pero agora aquí no Cabo do Mundo, en Galicia, aparecía outro de Santiago. E entonces, un día, os obispos de Santiago, apoiados no enorme prestixio da tumba apostólica, que podían facer? Hasta podían facer algo contra Roma. E entón Roma mandou aquí a orden de Cluny, e con Cluny a casa de Borgoña, que é a casa que está, o sangue que está no nacimento de Portugal, e entonces foi como unha cabeza de ponte da sede apostólica contra Santiago de Compostela. O medo tuvo que pasarlle a xiña, porque os españoles transformamos rapidamente a Santiago Apóstol no Santiago Matamoros. Entonces era o capitán da Guerra Santa contra os mouros, tamén nós tiñamos unha Guerra Santa xa, con este gran señor como capitán no seu cabalo blanco, e pode dicirse que media media española. A media edade militar está feita por Santiago. Américo Castro dedicoulle un libro tan esclarecedor que todo o que se pode dicir respecto a eso xa non queda nada. En fin, creo que quedan moitas cousas que decir, pero creo que os estou cansando moito de moito tempo. Galicia, ao longo da Reconquista, verqueu, e é a primeira gran emigración galega, a mitad das xentes sobre o sur de España. Toda a zona hasta o Douro, toda a zona hasta o Texo, toda a zona hasta o Guadalquivir foi repoblada por xente galega. Ciudad Real, que entonces se chamaba Vila Real, foi poblada por xente de Guitiriz. Murcia foi poblada por Alfonso X Sabio con xente de Ortigueira. A provincia de Huelva, gran parte da provincia de Cádiz e de Sevilla, foi poblada con xente da Limia e da zona de Zalanova, Allariz, Berín, o Val de Monterrey, etc. Claro, esta xente iba como soldados da nobleza galega. As campañas contra o Mouro foron as Américas dos nosos linaxes militares. Toda a trayectoria da nobleza española nesta zona, non catalano-aragonesa, é sempre a mesma. Casa solar en Galicia, Asturias ou a montaña,
loitas contra o Mouro no Douro, no Teixo ou Guadalquivir, e entonces grandes heredamentos na Andalucía e títulos de nobleza. A mitad da gran nobleza española, da máis antigua, leva apelidos galegos en un gran número, e despois uns poucos asturianos e montañeses. Marcharon os primogénitos e quedaron aquí os segundos. No final do 14 e no comenzo do 15. É a época que eu chamo dos condes tolos. Quedaron aquí nas súas torres 80, 90 ou 100 segundos dispostos a saquear o país. É o que eles chamouno un deles comer o galo. Cando viñeron os reis católicos despois da sublevación da Santa Irmandad, a Tola, a Fuxenlla, que moitos din, como moitos falando das comunidades, do levantamento das comunidades nos reinos de Castela, din que era un movimento retrógrado en relación ca política moderna que traía o imperante Carlos, etc. Eu quero dicirlles, se a política das comunidades e a política dos irmandiños galegos era ou non era unha política moderna. Primeiro, pedían que as cortes se puderan reunir cando as cidades quixeran e non cando quixera o rei. Era, polo tanto, ter un parlamento permanente que fiscalizaría. Segundo, que non se podían dar reximentos nas cidades por herencia. Terceiro, que non se podía votar ningún imposto que non fora aprobado polas cortes, etc., etc. É dicir, que me digan a min sin isto non é moderno, e se non estaban aí, tanto nas comunidades de Castela como nos irmandiños de Galicia, a posibilidade de unha nova vida política que agora pois está de moda moitas veces o decir que non, que eso era retrógrado que fora. Ben, os reis católicos tiveron que vir. Fixeronlle un gran ben a Galicia naquele momento, é dicir, restableceron a paz, cortaron cabezas como a do mariscal Perdo Pardo de Cela na plaza do meu povo, foi a cabeza rodando, e entonces un Goebbels que tiña o obispo de Mondoñedo, debía ter entón un ministro de propaganda como o Goebbels de Hitler, inventou que a cabeza conforme iba rodando despois de cortada, como había empezado a decir o credo, en Deus Pater, pois foi dicindo credo, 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 hasta que parou, co cual quedaron todos convencidos, os meus paisanos de Mondoñedo, de que o mariscal na súa última hora se había sometido ao obispo con quen pelexaba, que era o que se buscaba. Ben, os reises impuxeron a paz. Xa os irmandiños habían destruído casi o 90% de todas as fortalezas do país. Todos os castelos de Galicia foron arrasados polos irmandiños. Non quedan máis que montós de pedras. Os reises impuxeron unha xusticia moi dura, pero absolutamente necesaria. Hai unha anécdota que conta Vasco da Ponte. Estaban don Fernando e doña Isabel en Santiago e xa habían dado orden de que todos os nobles galegos, cando eles saísen para Castela, foran tras eles e tomaran parte na guerra que iba a ser a da conquista de Granada. Pero había o conde vello de Altamira, que pesaba 360 libras galegas, e entón o conde tan vello e tan gordo pediu permiso para se quedar, e don Fernando e doña Isabel deronlle. Pero despois de ter o permiso para quedarse, un día estando xantando na súa casa en Santiago, dixo: bueno, marcharse han os hóspedes e volveremos a comer o galo. Marcharán os hóspedes, é dicir, Fernando e Isabel, e eles volverían a comer o galo, o pobre galo de Galicia, porque hai que ler os documentos daquel tempo, os documentos publicados por don Andrés Martínez Salazar, ou publicados por Ferro Couselo, por Tezamanchi, por moita xente, e ali está: Santa María do Vilar de Pregueiros, 18 mollos de viño, 20 carros de centeo, 2 xatos, un boi, tantos días de arada no terro do señor, etc. Este era o galo que estaban dispostos a comerse e que se comían os nosos condes tolos. Ahora, neste momento produxéronse dúas cousas. Ben, a nobleza foise. Unha orden dos reis católicos prohibiu que os documentos públicos se redactaran en idioma galego. E, en segundo lugar, fíxose moita forza nas costumes e nas ordenacións de Galicia.
xa non se permitiu que houbera grandes abades en Celanova e en Oseira. Viñeron os chamados abades comendatarios, que é que a congregación de San Benito de Valladolid, que é a que pertenecían ás abadías galegas de Cluny, por exemplo, mandaba un monxe como abade. Eran os abades comendatarios, viñan para administrar. Moitos destos abades nin estaban, e o que facían era levarse as rendas para Castela e para Andalucía. Pasan de 1000 os maiorazgos, os morgados, creados cas rendas dos mosteiros galegos no século XVI e XVII, levadas polos abades comendatarios, pros seus sobrinhos, pros seus irmãos e hasta pros seus fillos, porque algúns tiñanos. De modo que, entón, algúns volveron despois, Lemos, Monterrey, foron virreixes nas Indias, foron virreixes en Italia, pero nós desde entón fomos imperialistas ao servicio de outros emperadores. Logo, outro gran momento da realidade histórica galega, de algún xeito fracasado por moitas circunstancias, é o momento da Ilustración, o século das luces no siglo XVIII. Houve un pequeno grupo de xente da primeira nobreza galega, Cornide de Quiroga, por exemplo, xa non falo daqueles que foron de algún xeito precursores polo pensamento, que eso solo merecería unha hora de explicación elemental, que son o padre Feixó e o padre Sarmiento. Pero, en fin, Cornide de Quiroga, escribindo sobre a reforma da agricultura ou sobre a necesidade dunha lei de pesca, Ibáñez o de Sargadelos montando a metalurxia de Sargadelos e despois a famosa cerámica, etc. Escribíndose cartas uns aos outros. Esas cartas que se escribían ao xeito do século XVIII, a maior parte das veces anónimas. Carta que un caballero de buena familia, despois de regresar por un viaje por el Báltico, escribe acerca del comercio del lino y del cáñamo. Carta que un joven de buena posición, que ha estudiado en las universidades de Salamanca, etc., después de un viaje por Italia, escribe acerca de las ordenanzas urbanas, etc., que permiten mantener limpia una ciudad, ou a traída de augas, ou alcantarillado, etc. É unha enorme correspondencia en que pretendían poñer a Galicia a par co Europa. E intentaron grandes empresas mercantiles, pero estas tiñan necesariamente que fallar solo por un feito, porque Galicia non tiña comunicación co resto da península. É dicir, como iba a ir a cerámica de Sargadelos a Madrid? Era práctica que vinha a Barcelona e o resto de España. Non había un camiño, tiñen que ir a lomos de mula, pasando Pedrafita do Cebreiro ou as portillas do Padornelo ou da Canda. Simple eso, porque chegou a haber grandes empresas mercantiles. O ano pasado, por estas datas, eu retrateime en Estocolmo, no vello ponte do Rei, na Hansa, despois de comer moi ben, porque estas cousas primeiro hai que comer moi ben, no restaurante Aurora, que foi unha factoría da Hansa en Estocolmo. Dicen que aínda agora, cando fan obras, e removen o piso, que aparecen graus de trigo de cando foi almacén da Hansa. Pois ali está unha lista de todos os portos europeos que podían comerciar ca factoría da Hansa en Estocolmo. E en eles está un porto galego, hoxe un pequeno porto casi desconocido, Ribadeo. E eran os veleiros de Ribadeo, el joven Antoñito, la Flora Paquita, San Antonio e Ánimas, que eu seguín todos os nombres destos, o que iban o trigo, o lino e o cáñamo ao Báltico. Pero logo isto chegaba. E, por exemplo, había fábrica de lenzos en Muxía, pero a quen iban vender os de Muxía os lenzos? Para onde se iban a levar? Por onde? Isto fallou toda os intentos económicos de toda a xente galega, destos cabaleiriños da Ilustración, preciosas figuras. Algúns, como Cornide de Saavedra, había estado nun colexio de xesuítas en Valladolid e había levado 3 anos seguidos o premio de danza, porque os que mellores bailaban en Europa no século XVIII eran os alumnos dos xesuítas nos colegios de La Flecha, en Francia, e en Marisel, en Austria. Era unha verdadeira maravilla. Ben, xa non lles vou a cansar máis.
Gustaríame seguir falándoles do que é a realidade histórica galega. Só unhas verbas para o noso presente. Para min, como para moitos, é como unha especie de crisma de santos óleos que se nos pon no bautismo o idioma, a fala. Eu son tan español como o que máis o sexa. Perteñezo a unha familia cansa de servir a España, con xentes nas magistraturas, nos exércitos, na mariña, desde que haxa memoria, facendo probas de nobreza na Escola de Gardias Marinas na Zaoito ou no Colexio de Artillería de Segovia ou donde fose, ou nas órdenes militares. Xa digo, son español como o que máis o sexa. Por senso humán, son a persona menos separatista do mundo. Estou disposto a reconocer incluso por irmán a un turco esos que dicen que eles cando se afogan flotan panza arriba mentras que os cristianos flotamos panza abaixo. Estou disposto, xa digo, repito, moi seriamente, español como que máis o sexa. Pero hai algo en que eu como moitos non podemos transigir, e este é o idioma. É a nosa señal como povo, é a máis fermosa obra que nos fixemos ao longo dos séculos. É aquilo que nos mantén agrupados. É unha maneira de entender o mundo que temos esta xente tan humilde que se chama os galegos. Cada fala, cada lingua é unha maneira de decir o mundo, de decir o entorno, de decir as relacións do home co Deus e do home ca naturaleza, e do home co pai e do home cos fillos, e do home ca terra que se labra, e hasta do can amigo e compañeiro dos paseos. Cada fala é un mundo. España ten a enorme riqueza, permítese o enorme luxo de ter 4 grandes idiomas. Un con enorme tradición literaria falado por unha xente de grande calidade intelectual e moral, que é a lengua de Cataluña. Outro, os vascos, teñen o seu idioma, cantan con cantares moi sinxelos, desde Esparraguirre, e sempre os seus bosques, as súas colinas verdes, os seus desbordes, arrastrando os bois grandes pedras, partindo grandes troncos de árbol, de carballo, eles, etc. Ben, alá eles, é unha gran reliquia, non se sabe de onde ven, calquer hipótese se permitida, pero en fin, é deles, e teñen dereito a ela. E logo estamos nós ca nosa lingua galega, unha das máis ilustres da romanidade, entre as que as máis sexan, pai da lingua de Portugal, que pasou o mar e foi ao Brasil. Seremos 200 millóns de homens a falar en galego portugués no ano 2000. E eu me pregunto se hai alguén que se pode permitir o luxo de tirar isto ao río, se hai alguén que se pode permitir o luxo de renunciar a esta enorme riqueza, esta España que se Alfonso... Alfonso X Sabio, que foi destetado en galego, que se criou en galego nas terras de Allariz, que aprendeu o galego en Allariz mismo, que escribiu en galego cantigas de maldecir e cantigas de amor e as cantigas de Santa María, facendo un eloxio de España. Decía naturalmente que era rica en aceite, rica en azafrán, e rica en veneiros de plata e en veneiros de ouro, e rica en cabalos e en xentes de ingenio, etc. Faltoulle decir que era rica en falas, que era rica en lenguas. E unha das máis ilustres, unha daquelas que máis directamente fan a riqueza de España, é esta lingua en que eu vos falei hoxe, e vosotros galegos, vos e generosos, metendes en cuesta, escoitado.